Benvidos e benvidas a outra conversa máis Orgullo Galego. Esta é a segunda conversa desta semana. Como sabedes, o martes foi, tivemos unha conversa con Rafael Quintía, antropólogo, no que falamos sobre amuletos e talismáns galegos, que forman parte, unha temática que forma parte do seu novo libro, e aí falamos, pois un pouco sobre como se orixinou este libro, mais tamén sobre a figa, San Andresiños, esa diversidade de amuletos que hai no sistema de crenzas galego, e que tedes xa dende o martes nesta propia canle de YouTube e tamén no iVoox e no Spotify en formato podcast, que é onde tedes tamén todas as anteriores conversas, entre elas, pois a que tivemos hai algo menos un mes tamén con outra banda de Vigo que é Keltoi, non? Hoxe, como sabedes, vamos ter outra mítica banda do panorama vigués, Escacha, e para iso vamos a ter a dous membros do grupo, Quino e Esteban, con quen vamos a poder falar un pouquiño pois sobre un pouco as orixes da banda, falar tamén sobre a situación actual da banda, vamos a tocar temas políticos, musicais, un poquinho de todo, e como sempre digo, podedes deixar as vosas preguntas no chat. Entón, vamos comezar a conversa e vamos a darlles paso. Moi boas. Hola, Hola, boa noite. boa noite. Estabanme preguntando antes polo chat tamén se ao final retrasábase o tema. Vou dicir que tivemos aí, pequenos problemas técnicos que ao final tiveron unha solución, eu creo que bastante digna. Sí. Nada, darvos a benvida e darvos tamén, pois as grazas por participar destas conversas e máis a estas horas un xoves. Nada, grazas a vos, a ti, a Orgullo Galego, por contar con nós. E nada, un saudiño tamén a toda esa xente que está vendo directo e participando no chat, os usuarios e usuarias, e tamén a estas horas, vendo aquí a estos dous. É unha boa hora. Unha boa hora, sí. Nada, vamos comezar un pouquiño e aínda que teño aí varias preguntas,
diversas, digamos, vamos a intentar seguir unha orde cronolóxica, non? Entón, a primeira delas é un pouco como e cando naceu Escacha. Pois Quino, vas ti? eu, veña, vai. Escacha, a idea de Escacha naceu no barrio de, digamos, As Travesas, nun bar polo que parábamos en Tomás Alonso, na rúa Tomás Alonso co camiño da Seara. Bueno, pois varios amigos que gostábamos do punk e tal, e bueno, por que non? Dixemos que intentamos facer algo de ruido. Pouco despois empezamos a ensaiar, foi no ano 1991. Pouco despois empezamos a ensaiar no soto de baixo a casa dos meus avós, no barrio de Colla. Foi o noso primeiro local de ensaio. Bueno, empezamos Roberto, Xose máis eu, pouco despois Xose coñecía a Estevo, bueno, porque tamén tiñan unha casa pola zona de Camos e tal, e se coñecían. Pouco tempo despois, pois, contactamos xa con Estevo e se apuntou. Logo xa un pouco máis adiante, un ano despois, empezamos a ensaiar con Que Hostias Pasa, unha banda de Vigo de punk que levaba xa uns aniños en activo. Nós, de feito, tiñamos estado en algún concerto flipando con eles, entraron a ensaiar no noso local, con eles tocaba Martín, xa entrou Martín, e digamos que esa foi un pouco a primeira formación seria, entre comillas, que digamos, non sei, creo que no 92 ou así, non, Esteban? Sí, pode ser, máis ou menos, sí. Xa choveu. 91 igual, 91, 92. Porque Sí. logo se apoia o cambio dentro da banda. É dicir, esta banda que conta aquí pois os instrumentos que tocaban non foron os que acabaron tocando. É dicir, No, sí. Roberto estaba na batería, pasou a ser guitarra, Quino Sí, estaba no baixo, pasou a ser batería, o batería desapareceu, entrou máis xente. Xose Cando tocaba guitarra e cantaba en teoría, pero nunca chegou a tocar unha guitarra porque non tivemos. Cantar tampouco moito, acabou sendo batería, o primeiro. Sí, a ver, Roberto era un pouco o único que tiña unhas pequenas nocións musicais, por chamarlle de algunha maneira. Bueno, el sabía tocar un par de ritmos de batería e se puxo na batería porque foi o primeiro que mercamos. Conseguimos que a miña nai precisamente nos avalase nunha tenda e mercamos unha batería sen pratos, porque non podíamos os pratos. Os timbais, a caixa, o bombo e o primeiro baixo que tivemos o pedíamos prestado a un colega que era do seu irmán e o enchufábamos xunto a un micrófono roubado que tiñamos que era malísimo, nunha radio pequecha, cunha entrada doble, metíamos as dúas cousas aí e así empezamos a ensaiar. como para deitalo, sabes? De primeira. Bueno, e logo, quero dicir, empezouse dun xeito, iba a decir, precario, como empezaban todos os grupos de punk realmente, pero bueno, logo, eso verémoslo logo, a que liastes, non? Anos despois. Bueno, tantos anos, non? Sí, a verdade que sí. Que a base de de picar pedra, de estar aí dando a brasa. Aí picando pedra, eso é. Sí. E por exemplo, imaginade, pois unha persoa que nos está a escoitar agora, que teña pois 18, 20 anos, que naceu xa neste século ou simplemente que non viviu os anos 90, como podes definir como era o Vigo de época a nivel de escena, non? Falo de movimento punk, skin, tema fanzines, concertos, bares, salas, etc. Quero dicir, neses anos, pouco como era a situación na cidade, que bueno, que supone Era que movida. orixinou, non?
Bueno, había centros sociais, había xente facendo moitísimas movidas e había moito movimento na rúa, nos bares, non? Entón, as conversas, claro, hoxe en día tes acceso a toda a música que queres, a historia de todo, pero daquela non. Entón, claro, era como tiña que haber, non? Había. Empezamos a movernos un pouquiño máis por aí, porque o ter algo que ofrecer, a música que íamos facendo, pois todo autoxestionado. Así que non había salas ni nada que programasen menos a punkis, pero bueno, sí que había espazos e se facían cousas, e había moitísima xente movéndose. De feito, nós, bueno, se tomamos por etapas, na segunda etapa de Escachas, cando estábamos ensaiando en sonoroterapia, bueno, pois aí funcionábamos tamén como unha distri, Quino era o que levaba un fanzine, levaba a distri, había moitísimo movimento. Claro, hoxe en día seguramente hai, pero físicamente igual non tanto. Eu me diferenciaría, cando empezamos justamente 91, 92, 93, antes do 95, pois viña xa todo dos maiores, non? Que viñan dos 80, toda esta xente que organizaba concertos na Asociación de Veciños, Valdo Fragoso, os fanzines, esas bandas, e un pouco sí que surxiu varios grupos surximos que nos movíamos por barrios. Nos un pouco estábamos polas Travesas Colla, pola zona do Calvario estaban os Cacola, os que comentaba antes que xa levaban un par de anos demenciales, que hostias pasa, pois eran un pouco... Había varias bandas así. E tamén non só musicais, senón de grupos de punks, skinheads, tal, un pouco por parroquias ou por barrios. E logo sí que foi un pouco, creo, sí, como comentaba Esteban, bueno, nas salas de coña, a non ser un par de bares que había do rollo Morao, o Crisis, ou... Pero xa máis tarde, sí. Sí, foi un pouco máis tarde. Nas salas de cidade de coña, parece que tiñas que chegar falando en inglés para que te recibisen, sobre todo na máis coñecida, que logo sí que acabamos tocando, moi ben todo, pero ao principio uns estirados que te cagas. Non vou decir nomes. Bueno, e logo sí que xa a mediados dos 90, 95, 96, sí que nos empezamos a organizar máis, nos, en sonoroterapia, como comentaba Esteban, surxiron outros proxectos moi interesantes, como Keltoi, Disturbio, outras máis bandas. Sí que un pouco empezou a crecer todo, non? Penso eu. Unificouse igual un pouquiño máis, xa nos coñecíamos máis tamén, non? Nos igual a mediados dos 90, pois xa levábamos, bueno, pois sobre todo por Vigo, por centros sociais, movéndonos por fora, facíamos case todo nós, xa levábamos algo de trayectoria. É inevitable coñecer xente que fai o mesmo ou cousas parecidas. Claro, empeza a haber un pouquiño máis de sensación de que sí hai como un movimento máis afín ou as nosas ideas, o que estamos vivindo, todo isto. Sí. Ata aí había o que Quino cando di os maiores, non? Que ven sendo estas bandas e todos estes punks que habían por Vigo, Desvirgators, Cruce de Cables. Bueno, pois igual era máis anárquico o rollo e mesturábase moito a droga bueno, igual non había tampouco un sentido dunha idea política tan definida como a mediados dos 90 si se veían máis bandas e máis colectivos facendo cousas, pois, igual máis políticas, non? E máis de rúa tamén, claro. Bueno, de rúa aquí sempre houbo. Bastante cañas. Antes de nos igual aí éramos máis blandos. Os de antes tiraban as pedras de punta, nos as tirábamos redondas, é distinto. Sí. Bueno, algunhas pillamos tamén, Sí, tamén, pero bueno, a ver, hostia, queimaban vitrasas, facían a de Dios, sabes? Cando subían algo, cando algo non tal, pois se protestaba, ben,
movemento obreiro moi grande, eso calquera o sabe, non? E notábase moito. Falaba eu con Keltoy outro día que tamén un pouco, pois, o que quedou tamén non é que nos anos 90 hubo en Vigo non ese boom de grupos de música, de punk, oi, street punk, que tamén hubo aí un boom, digamos, de concertos, viñeron, que logo faláramos eso, bandas moi referentes á cidade, e tamén está aí o tema do fútbol, que tamén se falaba na altura de que había un movimento punk skin moi grande en Vigo, entón non sei se digamos, o fútbol tamén de algún xeito influiu na banda ou realmente influía en cuanto que era parte do vosso público. O fútbol fala o Celta, claro. Sí. Con Escacha, bueno, o único que son non é así... unha banda moi futbolera, hai futboleiros dentro, hai tes a un, non? Pero non, con nos non creo. Sí que estamos moi ligados a xente que para celtarras, Xuventudes Celestes, bueno, mogollón de peñas coas que nos vemos, coas que bebemos dende fai moitísimo tempo, coas que nos levamos moi ben, pero bueno, neste caso Escacha non penso que o fútbol, o Celta neste caso, tivese moito peso, nin para ben nin para mal. Sí, evidentemente, sí que por os nosos concertos ia mogollón de xente, futboleira e tal, da mesma maneira que tamén tocábamos en Coruña, iba xente do Depor ou noutras vilas, non? Pero sí, sempre estivemos bastante ao marxen. Sí que tocamos, as únicas veces que, digamos, colaboramos con temas futbolísticos, chamémoslle, foron por temas de selección. Sí que tocamos polo menos en Riazor fora, non? No 2000... No Frontón. Sí. No Frontón tocáramos, sí. No que na Capitol tamén tocamos unha vez, non sei se algunha outra. Bueno, temos feito bolos para sacar cartos, para multas de temas políticos dentro das peñas no fútbol. Pero para mí non é directamente rollo Celta, pois xente antifascista, son temas que para min como se fosen de tenis ou básquet, eu que sei. Sí, non? Claro. Moitos casos porque tamén eran coñecidos, eran amigos directamente. Claro, sí. E un pouco, a hora de crear a banda, a nivel musical, quen vos, doble pregunta, quen vos influiu musicalmente, que grupos influíron para crear a banda e o estilo da banda, e por outra parte, ao longo destes anos, si tedes un concerto cun grupo que digades, bueno, este foi xa, pois, tocar o ceo, digamos, ou que tocarades con un grupo que anteriormente fose un referente musical para a banda e que ao final acabastes tocando con eles. Sí, a ver, influencias para ti, Esteban, por exemplo. Sí, bueno, eu tirei sempre de ese punk inglés dos 70, os Clash ou os Damned ou Steel Little Fingers, todas estas bandas roqueiras, punk roqueiras, con actitude, eu foi co que cheguei a Escacha. E logo moito rock radical vasco, claro. Eso, non, a partir de aí foi un continuo mame, porque para min o bo de Escacha é que cada un tiña un gusto. Así como ves a Martín que tira máis polo hardcore melódico, Quino pode tirar moito reggae, moito ska e moito punk tamén, do que escoito eu, e logo Roberto estaba como moito máis global, pero todos moi atentos sempre, o que te decía antes, o estar nos bares compartindo cintas, presentando eses recopilatorios que cada un tiña, de escoita isto, outro, non sei que, pois, o que penso eu, para min, polo menos, curtiume non nun estilo só, senón en querer facer algo que unhas veces quería que parecese pois este tema dos Addicts ou outras veces me apetecía que soase como, o que sei, como Silvio Rodríguez, igual, non? E de toda esa fusión supoño que sae o que saiu de Escacha, que tamén é algo que o define o grupo, non? A banda, que pois
un son moi particular que si etiquetas dentro do punk rock, pero a vez tamén é un pouco distinto, o sea, non pódese parecer a moitas bandas, pero eu penso que ten a súa esencia, ten a súa personalidade. E que ademais foise vendo, non, tamén esa evolución ao longo dos anos, tamén aprender a tocar algo, claro. Vaise notando, sí. No, e tamén, por exemplo, incluso pois ao comezo tamén había pois máis cancións en castelán, había algunhas cancións cun estilo que logo pois o disco Ferrolume é radicalmente distinto, non? Entón, realmente hubo tamén hai unha, supoño, bueno, evolución, claro. Sí, claro. Notase, aparte, hai un momento no que nos definimos máis, non? Podecho contar, Quino. Sí, no, supoño que é unha evolución natural de que vas aprendendo a tocar e tal e cual, vas soando un pouco a ti, de alguma maneira, con influencias de todos os lados, as que te gustan e incluso cousas que non te gustan, pero que te quedan aí, igual as aplicas compoñendo algún tema ou facendo un arranxo ou tal, pero sí que o que é certo é que vas collendo un son propio, un estilo, non? Eu me lembro sempre de certas bandas, así que en momentos puntuais nos influíron moito. O que decía Esteban, penso que, por un lado, punk inglés ou americano, Ramones, etc. Logo, todo o que se facía, sobre todo en Euskal Herria. E logo, cousas de aquí, que si Desventures, ou Rayados, ou Caos, por exemplo. Radio Océano, si, de aquí mamamos tamén moito. Siniestro, evidentemente. Bueno, logo sí que te vas topando con bandas que vas coñecendo ou que coincides, por exemplo, como foi para nós moi importante o concerto de Rethaler en Vigo, que fomos teloneiros deles, nos marcaron mogollón. Logo, máis adiante, nos marcou Parabellum, moito, non sei, hai moitas bandas, pero que se me veñan á cabeza, esas. E tamén, unha pregunta que lle facía aquel Toi, que tamén quero facervos a vos, e é que vos non fostes nos 90 unha banda, digamos, que fixera parte do rock bravú, mas un pouco como vivistes nese momento ese fenómeno, non? Quer dicir, vos, se non me equivoco, non erades parte diso, si que estabas en Reira, se non me equivoco, pero un pouco eso, como vivistes ese fenómeno nese momento, que ademais foi un fenómeno que, bueno, levou música punk, rock, etcétera, a casas de moitos os que naquela altura éramos rapaces. Pois, eso, no 95 eu tiña 8 anos, entón éramos rapaces e grazas a ese fenómeno todo tamén, pois, mamamos ese tipo de bandas, non? Eu, que a perspectiva do tempo, lle dou importancia real que tivo, me parece moi importante. No momento, igual, me axudaba bastante, me parecía un pouco así, como unha etiqueta máis, aínda que sí había bandas ou cancións das que gostaba, deixase Rastreros, algunha cosa máis, sudábamos bastante, penso, dese rollo de toda esa movida que se montou. Sí que me equivocaba, penso. Co tempo, eu penso que foi algo moi importante de cara en xeral a música galega, sobre todo para a nivel xabarín. O xabarín foi importantísimo. O xabarín sí que sempre me gustou, falo máis de que renegaba ou me daba un pouco o tema da etiqueta bravú, pero sí que penso que o tempo que foi moi importante para ver. Non sei, eu supoño que estaría outra cousa, porque a mí me colleu de lado, non me... Nin me lembro de mirar o tema, en plan, non sei. Sei que un día apareceu, pois, eso, un reagrupe de bandas que formaban parte do bravú,
pero a nos non nos tocou, pasou así de lado. A Ruin Boy sí que lle tocou. Bueno, eles serían de Torrecedeira. Eran de outro barrio. E claro, no, incluso, quero dicir, pode ser que igual esa etiqueta collera máis forza nos anos despois que nos propios anos, e máis, quero dicir, moitas veces pasa que as cousas igual non se valoran ata pasados moitos anos e o igual, eu que sei, non sei, eu, por exemplo, vexo, pero claro, para un rapaz que era eu, non, que teña 8 anos, digo, pero eso foi principalmente, supoño que o Xabarín, claro. Gracias a eso recibimos influencia de grupos, os Rastreros, Aerolíneas Federales, todo iso, non? Que de outro sitio non recibiríamos, claro. Sí, claro. O que eu quero decir é que eu nesa época non estaba mirando a tele, entón, sabes, agora falo cos meus fillos de cousas que botaban cando... Claro. O que si falando de debuxos de fai 30 anos que a min xa non me collía. Claro, é que eu xa vou un pouco máis maior. Claro, sí. Eu non o viví directamente, estaba aí, por suposto, non o percibín, sabes, estaba outras cousas. E a hora de... Nós tampouco fomos nunca moi organizados, non só que si houve unha época na que nos empezábamos e todavía funcionaba o mundo da música, rollo empresas que te querían facer, pois, un contrato por X discos, por non sei que tal. A nos entrou unha destas empresas, e supoño que será esa época do Xabarín, que era cando, bueno, pois, empezaba un pouco a brotar este rollo de sacar bandas así como máis da rúa, que non se miraban no lugar, non sei moi ben que carallo era, pero a mí non me tocou, casi mellor. Eu sí quero decir que sí son organizado. Vale. Sí, pero daquela non. Demasiado. Daquela non. Daquela aquí non tiña un baixo sen trastes, joder. Como vas a ser organizado así? Sonido fuerte. Mira, preguntan por aquí se houve algunha colaboración que se puido dar e que finalmente non foi posible. Colaboración? Sí, non sei. Algunha colaboración vosa con outro grupo, entendo, que se puido dar e que finalmente non foi posible. Nesas datas, dis? En xeral, supoño. Pode ser. Sempre pasamos bastante das colaboracións, sempre foi de maneira moi natural. Se alguén colaborou ou nos colaboramos en algún disco, en algunha grabación ou en algún concerto, sempre foi moi natural todo. Penso que non. Se quixéramos algunha colaboración, pois, a ver, non quero decir que se chegaría a sair adiante, porque sí, pero sería alguén cercano e o huberamos feito. Fixemos unha vez unha con Evaristo, porque nos fixo coña, temos un mogollón de colegas en común, bueno, agora mesmo sí que eu teño un pouco máis de contacto con el, tal, pero vamos, o resto de colaboracións foron amigos e amigas. Din por aquí que Quino estivo en 5 bandas a vez. Como non vai ser organizado para facer unha tolemia así? Bueno, sí. A verdade que sí. E por aquí di Roberto González, bueno, que non fai unha pregunta, son unha aperta a Esteban e a Quinto de parte de Roberto. É unha bonita casualidade toparme con esta entrevista. Pois aí tes o primeiro batería, mira. O rapaz que tocaba Hola, Robert. baterías en pratos. Ostras. E tamén preguntan como xurdiu o nome de Escacha. Bueno, para os nomes sempre fomos bastante malos. Somos desta xente que ten moitas ideas cando non ten unha banda. E ten moitos nomes para porlle, pero logo cando ten a banda non sabe que facer. Escacha ven de Escacha con Forza, que ven sendo un cómic que eu facía. Pois alá polo 89, por aí, no instituto, eu facía un cómic que nunca cheguei nin a editar, nin nada diso. Pero, bueno, chamábase así. E supoño que o non ter máis ideas quedou esa. É algo do que
Pois sí, logo nos acostumamos a levar ese... Esa foi unha das razóns polas que con Xose, o outro membro, digamos, fundador, xunto a Roberto, foi unha das razóns polas que fomos na caza de Esteban. Ademais de que era un pouco máis maior, un par de anos máis maior e tal, o seu pintón aí... Tiña coche tamén. Tiña o coche. carnet de conducir, non saben nada. sabía debuxar moi ben. Entón, bueno, pois, hostia, que fai un fanzín que se chama Escacha con Forza, non sei que. Bueno, xa, cando dixo que, cando nos deu o sí, foi, hostia, eso para un nome de grupo, Escacha con Forza. De feito, ao principio nos chamábamos así. Claro, como todos os grandes grupos de GBH, RIP, non sei que, non sei canto. SKF, ata que, bueno, nos denunciaron os rodamentos, SKF. Non nos denunciaron, pero era demasiado cante. E reducimos o nome. Sí. É curioso, porque nunca fixemos ska, pero moita xente ainda pensa que sí. Xa. Mira que pensamos en cambiar o nome, Sí. Incluso está levando 10 anos, 15 anos, de, joder, igual é o momento agora. Despois de 15 anos xa... A xente contactando con Bosco para levarvos a festivais de reggae ata que escoitaban algo e dicían, hostia, non. Non, que non veñan. Reggae é unha palabra prohibida. Reggae. Bueno, pois ska, así non nos equivocamos. Eso. E logo tamén, sí que quería preguntarvos aí polo recopilatorio Estado de Sitio, por un pouco, iba a decir recopilatorio de bandas viguesas, pero agora estou dubidando de viguesas ou da Ría de Vigo. Aclarada, saberedes vos mellor, pero un pouco que supuxo tamén para vos ese recopilatorio, porque, bueno, a verdad que é un cacho CD que gañou, ademais, calidade cos anos. Para min supuxo que chamasen todos estos estado de quino. Un pouco polo que comentabas antes, de que se non estou tocando con un, estou con outro. Bueno, ao final gravei bastantes cancións desas dese recopila. A verdade é que sí que son bandas da Ría, todas, e incluso hai unha banda de fora, ¿no? Creo lembrar, a banda do Bicho, ¿no? Esteban. Sí, pode ser, sí, os de Bilbao, sí, Costra Nostra, pode ser, non me lembro. Non me lembro o nome. Non sei. Eran de Bilbao. O resto sí que somos todos de Ría. A verdade é que quedou moi chulo, moi... Home, representa unha época para min das mellores, non? De sonoroterapia en pleno rendemento. Bueno, pois o que falábamos antes, nese momento no que si mirabas moita banda, bandas aparte que sen máis pretensión que facer cousas. E inda que moitas duraban pouco, os membros eran case sempre os mesmos ou viñan con máis xente, sempre se facían cousas. Eu lembro esa época como moi... Aparte, musicalmente tamén, aí estábamos, o que decíamos antes, colaboracións, pero de xente que pasaba por ali, non? Calquera, estaba un Roberto Suzuka e metía uns coros, ou estaba alguén de calquera outra banda, ou se ser banda, e colaboraba aí, e cada un fixo un pouco o que quiso. Hai outros proxectos de sonoroterapia que non saíron á luz, pero que son moi guapos tamén. Todos desa época, ademais. E tamén, analizando, estamos no 2025, analizando as letras, principalmente dos vosos inicios, seguides pensando que seguen plenamente vixentes? Incluso algunhas pódese dicir que con máis forza agora. Sí, totalmente.
pero de case todo que se leva cantando nos últimos 35 anos, actual, e moitos que te chamaban fantasma daquela, ¿no? Eres un beonazis, e aí están, volven outra vez. Sí, por suposto, da actualidade todas. Agora ainda poderíamos meter máis, porque xa hai máis temas terribles para comentar e que nos van afectando. Non falo da jubilación, pero sí de redes sociais, bueno, de un montón de cousas que sí dan para facer moitos cánticos aínda. Bueno, non sei se Quino quere comentar algo, porque de eso quería tamén preguntarvos. Sí, excepto do servizo militar, o resto, todo máis grande, o que di Esteban. Acentuado a uns niveles como os que vivimos, vamos, de tolos. Vamos camiño de, bueno, a verdade é que non pinta nada ben, todo. Sí. E logo tamén está outro tema que comentabades, que é o tema das redes sociais. Quero dicir, no contexto no que naceu Descacha, un rapaz para coñecer música ou un grupo para darse a coñecer, quero dicir, era un contexto radicalmente distinto que temos hoxe. Hoxe, digamos que hai os grupos de música, bueno, está o tema que si Spotify, que si YouTube, que si as redes sociais, quero dicir, hai como máis acceso á música, pero tamén hai perigos. Hai entón un pouco como vedes vos isto? Quero dicir, non sei, se vedes partes boas e partes malas. Sí, supoño que, como todo, ten partes boas e partes malas. A ver, non quero quedar aí de vello... Abuelo Cebolleta. Antes era mejor, pero... Por eso quero dicir partes positivas para que non quedemos como sí, cenizos. Claro, a ver, evidentemente tes acceso a todo, a case todo, dunha maneira moi rápida, pero, claro, penso que non todo o mundo profundiza, vas investigando, vas coñecendo bandas ou vas coñecendo, pero non profundizas dunha maneira natural. Igual non te quedas con... Escoitas tanto que non escoitas nada, non? Exactamente, non queda un pozo aí. Non quero decir que sexa que lle pase a todo o mundo, pero eu penso que un pouco vai por aí o tema de que te pasa así a mensaxe, te pasa así a música, pero A outra cousa, xa. que se queden aí, que se quede algo aí, non sei. Non estou moi seguro. Claro. De que Claro, supoño que para o que é fan, imaginadevos, para quen lle gusta as cachas, supoño que será máis sinxelo, porque con entrar nun Instagram podes saber cando tocades, con entrar no Spotify podes escoitar a vosa música e, claro, será máis sinxelo, pero igual tamén estamos chegando a ese punto de que hai máis acceso que nunca, sin embargo, hai máis dificultades que nunca tamén para os pequenos grupos, para eso, que escoitamos tanto que ao final non escoitamos nada. Parece que hai que dalo todo como moi mascado, demasiado mascado. Tamén está ben espabilarse un pouco. Antes chegábamos a todos os concertos, nos enterábamos de todos os concertos, sen teléfono, o sea, sí con teléfonos, pero non móviles, sen internet, sen GPS, sen non sei que, chegábamos. Se te interesa de verdade, bueno, pues te comunicas, non sei. Pero, sí, a ver, agora... Os fanzines tamén, non? Que axudaban para aprender moito. Sí, cartas. Aquí escribíamos cartas. Apartado de correos, tiñamos apartado de correos. Sí. Eso sí que nos cabe a chavalada do que falamos. Sí, Iso que... En Escacha, cando gravamos Sempre Ceibes, que saiu en cassette, que se vendeu, que se moveu un mogollón para unha banda como nós, que ademais era a nosa primeira edición, digamos, semiprofesional, despois da primeira maqueta, nos empezaron a chegar cartas pero mogollón, daquela puxéramos a dirección da casa dos pais de Martín.
nos chegaban cartas todas as semanas de Brasil, de Argentina, de Chile, de Perú, de todos os lados. Como chegaban esas cintas ali? Pois sabemos todos, grabando a base de gravar. Non eran os casetes orixinais, eran grabacións, pero Sí. chegabas. Eu o que outro día preparando a entrevista, se sabía, xa non lembraba, era o de que saírades nunha viñeta de Pedro Pico Vena, non? Sí, É verdad? sí, non Sí, saiu como un cartel pegado nunha pared que pintara Zagra, algo así, non? É que foron varias veces, creo. Non sei se un Sempre Ceibes apareceu unha vez como nunha pintada, nun fondo, e doutra creo que un cartel, o cartel da maqueta de Escacha. Non me lembro tampouco moi ben, pero sei que foron varias veces. Sí. Claro, flipábamos. Sí, a mí o das redes sociales me parece que como ferramenta o de internet, todo isto, me parece que como ferramenta está ben. O que xa non mola tanto é que chegue un momento no que vai todo moi rápido e todo deriva a isto. Entón, é como que te obliga a ti mesmo, sen querer, sabendo o que hai, te obliga un pouco a meterte dentro dese mundo, porque senón quedas atrás. A mí ese estrés que provoca é o que non me gusta. A mí isto de que, non sei, eu estou preparando un concerto, pero que teña que parar o ensaio para promocionar un festival, ou mesmo que a maioría dos festivais entren por redes a que a xente seleccione as bandas que van a tocar, que me parece que se confunde un pouquiño, non? Porque non estás decidindo ao final como público, non? Está decidindo alguén por ti. Todo eso vai a ir como a un filtro e ao final estamos sempre no mesmo, sempre mirando o mesmo, non? Como ferramenta. Está decidindo o diñeiro. Sí, claro, bueno, mundo capital. Eu máis que... Sí, perdón. Outro día isto, falaba deste tema. Sí, así. falábamos con Giltoy este tema, sí. Está moi ben que haxa un circuito de festivales. Antes non había nada disto, que se profesionalizase todo o sector, evidentemente, que se fagan as cousas ben, pero claro, que faltan, eu boto de menos festivais como algúns como os de antes, como Freixo Rock, por exemplo. Falábamos ese día de que hai festivais e festivais. Hai festivais populares que, bueno, que leva moito traballo construílos e logo hai estos macrofestivais que bueno, que eso dá para un debate longo porque ten o seu, quero dicir, e supoño que eso era algo que non había tanto nos 90 como agora, quero dicir, falábamos o outro día de que agora incluso a xente nova xa dun ano para outro planifica que festivais se vai ir, colecciona pulseiras, colecciona vasos, ves que casi todos os grupos son os mesmos. E vanse preparando xa para este tipo de bandas que aceptan ou que se fan exclusivamente para este tipo de festivais. Co que a bandas como a nosa, ou bandas veteranas como a nosa, moito non lle interesa ese tipo de é como ir a fichar, é capitalismo puro e duro. Aparte, cada vez vamos a cousas que se miran que é como, non sei, vas a un festi e hai xente queixándose de que mentras están tocando outros botan a toalla e esperan ao grupo que van a ver, non? E xa non sabes como posicionarte, si decir, hostia, a banda, pa que vas aí? Non? Se sabes o que vai a ver, pero por outro lado, dis, hostia, e a xente tamén, a que coño vai aí? Vai a playa? Ou vai ao monte, pero... É como un pouco turismo de festivaleiro, sí. Faz de turismo. Pero de vacacións ou que sexa, que bueno, que cada un que faga evidentemente o que tamén pasa algo o que queira, pero non nos podemos estar queixando do que pasa no sector das festas, no sector da verbena, como nos queixamos moitos de, joder, que esta orquestra, esta, non sei que, isto, e que o día da marmota, non? Nos festivais pasa o mesmo. O sea, evidentemente son bandas que teñen repercusión, que moven xente, que tal, que toque todo o mundo.
que a xente poda ver a esas bandas, pero, joder, outra cousa é que casi todos os cartéis sexan iguais. efectivamente. Xa bacano. A E mí o me mismo parece. e o mismo estilo e meter moitas veces cartos públicos para grupos e fora que vamos, Sí, que lles meten milleiros e milleiros de euros, pero logo pos de casa hai que regatear, non? Quero dicir, sí, eso sempre. sí, sí, Sempre, cantas veces nos pasou iso de tal, que queremos contar con vos para tal, pum, pim, pim, guai, que van a tocar esta banda, como vendéndote a moto, esta outra e tal, bandas super grandes, tal. Jo, que guai. Claro, a ver se te fai ilusión e logo, bueno, pois nos pedimos isto. Que a ver se sí, poideran desgraciar, o sea, me estás falando que estás traendo a esta banda, non sei que, sí. sempre E son a queren tocar. pagarvos con imaxe, supoño. Pois non. E logo sí que baixamos sempre, ou case sempre, con xente ou con festivais que sí creemos que merecen. É algo do que estou contento, de Claro, que non é seleccionar fácil, sempre para quen tocas, que non fai, mesmo, sí, ter distintos cachés según asa empresa ou asa colectivo detrás, claro, por suposto. Claro, claro. Nós somos sempre os primeiros en arrimar o hombro. Houve outras veces que non chegamos a entendemento. Pero se xa o tema empeza así de non sei que, pero a ver, que bandas estás traendo? A estos, Claro. non sei canto cobran, pero podo imaginar, máis ou menos. Me estás a mí regateando e a todas as bandas, digamos, locais ou do país, e estás regateando que non. Claro, claro, sí, sí. E logo, tamén algo, bueno, que temos aí varias preguntas que vou a deixar para despois, algo que vos quería preguntar é tamén como vivides que semella que nos últimos anos, non? Parece que hai un boom de outra vez de música en galego, especialmente de estilos novos, digamos. Entón, un pouco, non sei como, eso, como vedes isto e como vedes a parte que este boom e de, se nos 90 falábamos que había moito grupo de rock, de punk, de ska, etcétera, tamén, bueno, na música tradicional, actualmente, pois, xurden moitísimas bandas de trap, de, bueno, hip hop, todo isto. Entón, eso, un pouco como valorades isto, en xeral, como Sen vedes? parecer abuelo cebolleta, non? Teño que comparar a música co que se fai agora sen parecer un vello así Dame, apestoso. É dime difícil. algo bo e algo malo. Bueno, para min o bo é que hai moita máis música en galego e moita máis variedade, claro. Non son grupos alternativos dentro do punk, non? Eu, polo que me toca a min, que miro, que teño moitos contactos, moitos colegas, que fago moitas camisetas do mundo metal, antiguamente heavy metal, pois vexo que hai moitísima banda, con moi boa actitude, moitas, a maioría en galego, vexo que teñen un circuito tamén moi alternativo para facer os seus concertos, vexo ben. Logo vexo, pois tamén dentro do hip hop, bandas xa veteranas, non? Que xa levan anos facendo Rebelión do Inframundo, Dios que te criou, pero é que logo, aparte, hai moitísimas máis que van emerxendo, que van fusionando. A mí pareceme moi ben, a min gústame, porque aparte o que van cantando tamén é que antes igual estaba como fora de tono dentro do pop, falar de non sei, de desigualdade social, de igrexa, de capitalismo, e agora está aí presente, non? Eso é que eso para min é pouco, cala moito, está guai. Inda que non me guste moitas veces o estilo, non? Pero agradecese que sí, que saian cousiñas. Todo que sexa bo para a nosa lingua, me parece ben. O sea, pode gustar máis ou menos os estilos, pero penso que é super positivo.
que haxa proxectos de todos os estilos en galego. E isto enlazando con que, non sei, como valorades vos a escena punk, punk rock, etcétera, tanto en Vigo como a nivel galego. Si vedes que, bueno, hai menos, digamos, oferta, entre comillas, por usar esa palabra, hai menos bandas porque están surdindo novos estilos ou como vedes isto? Eu coido que estamos un pouco desconectados de todo, pero, a ver, non, creo que non hai moito relevo. Hai algunha banda que coñecemos, Engra, Bule e algunha outra banda, pero bueno, penso que non sei, será que hai momentos puntuais nos que sí que o punk estaba máis forte, agora hai outros estilos que están máis fortes. Supoño que será cíclico, non sei, pero non é a impresión que me dá, xa te comento que eu estou bastante fora, pero penso que está un pouco a cousa máis baixa, claro. Claro. E tamén, bueno, entrando así xa nas últimas preguntas, antes de ler as que hai aquí, tamén quería preguntarvos, se non me equivoco, 2010 foi o último ano que sagastes disco, non? 2010, 2000, Sí. por aí. E non sei se tedes previsto a medio e longo prazo sacar algo, e enlazo eso co que preguntan aquí, que di Carlos Portavales que quere recordar se foi no Castañazo ou nalgúna sala en Vigo que tocarades algún tema inédito e se faredes algo con eso que tiñades. Buf, pois a moi largo plazo igual sí, non descarto nada, pero así a plazo medio largo non porque nos fai xa un aniño e pico que non estamos ensaiando. Bueno, non está 3 hostia, como pasa o tempo. Pois eso, fai 3 anos que non ensaiamos, de momento non temos ningún proxecto, entre outras moitas cousas, polo que falábamos antes, o panorama tamén que hai aí fora non nos apasiona moito. Nos fixemos eses concertos que se fixeron da pospandemia, coa idea de si se meteu algún tema inédito, estábamos a preparar para un disco, con idea de seguir, pero un pouquiño facendo nós, non? Tirando de algún festi destes que sí sabemos que vale a pena, e logo salas ou tal. O que ocurre que, claro, eso é un despliegue físico e emocional grande. E nós cada un tamén agora mesmo temos pois outras movidas que son as que nos dan de comer, non? Entón é complicadísimo, pero supoño que non son nós, a maioría das bandas que xa leven un tempo tocando, que calquera deles pase dos 40 anos, xa é moito máis complicado coincidir no tempo e no espazo, non? A veces é unha faena, porque sí que apetecen facer cousas e se poden facer, ideas hai e gañas, pero físicamente moitas veces é imposible. A nos eso saturounos, non? Porque xente de Escacha estaba traballando moitísimo nas épocas nas que Escacha tiña que estar traballando, presentando ese posible disco que sacásemos, ou buscando salas, ou para facer o que queremos máis autoxestión sería moverse polo Estado moito máis, e eso require tempo. Claro. Entón, bueno, pois venceu máis o cansancio, non? Estar tirando así do carro, pois... Costou moitísimo chegar a xuntanza, a xuntarnos, esta última que tivemos, costou un mogollón. E logo costou moito máis aguantar. O sea, un pouco ao principio foi todo bastante fluido, pero logo cas vicisitudes da vida de cada un se fixo imposible. Complexo, claro. Sí, as circunstancias da vida de cada un, os traballos, fillos,
non todos vivimos na mesma cidade, Claro. casi vivimos separados, máis ben. Eso enlazo con que entendo que tamén preguntaban por aquí, a curto medio prazo non tedes planificado a idea de dar algún concerto, entendo. Non, non temos ningún plan. A ver, non é descartable que algún momento voltemos a facer algo. Non hai un non, hai pechado, pero por lo de agora non hai ningún plan para facelo. Mire, comentan por aquí, vou ler unha cousa, teño 3 ou 4 lembranzas de sonoterapia con meu pai, mágoa non ter máis, pero era moi cativo. Tivestes nalgún momento a sensación de que a aposta polo monolingüismo imposibilitouvos poder vivir da música? Un saúdo dende Pontedeume. No, penso que nos nunca pensamos niso. Non que nunca creo pensamos vivir da música realmente. Vamos. Pero non, a nos o cantar en galego abriunos por fora máis que igual aquí, Nos estábamos a tocar máis por Cataluña do que nos chamaban por Galiza, e te falo de finais dos 90 ou mediados dos 90, por aí, e nos tiñamos repertorio xa en galego. Nos decidimos facer todo en galego non por unha cuestión máis ou menos comercial, non era pura ideoloxía, non? Chegou un momento non que queremos facelo así se fixo. Non, a nos o que nos pode ser que nos cortase de algún bolo ou de algún rollo por aí é que o nunca vivir da música sempre tiramos da profesión que levamos, non? Entón, pois eso é o que manda. Sí, eu penso tamén que, o sea, nunca nos lo plantexamos, penso que aínda que fose así, é super difícil vivir da música, aínda que cantásemos en castelán ou cantásemos en inglés, non chegaríamos a vivir da música. Pero bueno, sí, a verdade é que non sei. Pero sobrevivir, sí. Si deixamos de chegar a xente ou non, ou chegamos a máis, a verdade é que non o sei. Pero, bueno, foi unha decisión que tomamos, penso que foi moi boa. Tampouco importou moito, a verdade, a maioría das decisións que se tomaron foi consensuadas entre nós por sentirnos mellor ou por facer as cousas como, bueno, pois máis coherentes, como pensábamos, pero nunca nos afectou nada diso. Nin o que pense, non agora xa se fala de club de fans, de likes e de cousas desas que antes, pois non. De feito, daba xa risa cando te decían que fírmame este disco, te vou firmar. Se nos miramos aí dentro de media hora tomando unha birra, que te vou firmar. Non, somos raritos, Tamén algo que... Perdón. Non, dalle, si quedou aí, dalle. Non, que comentaba, me estaba lembrando agora de un dos últimos concertos que fixemos, uns primeiros na volta, que me fixo gracia un artigo que fixo o noso amigo Mituco, de Rusia, que a verdade é que foi un artigo super chulo para nós, e comentaba algo que eu non me parara a pensar, bueno, comentaba basicamente que cando tocamos en Compostela, que flipei porque cheguei á sala, estaban na porta como recibindo a xente. Non era así, non estábamos recibindo a xente, pero estábamos por ali. Estabas tomando algo na porta. Sí, estábamos. Estamos baños cerca da porta. Por mesar, digo, Claro, e non estaban en riba do escenario ou no camerino, detrás, aí esperando o momento. Non. Pudo haber concertos que sí, porque igual estás canso ou hai unha boa neveira, estás ali templando, pero vamos, nada, o comentaba como anécdota porque sí que nunca, o sea, me fixo pensar iso de, joder. Xa. Claro, estar aí tomando algo
na barra ou falando cun colega ou cunha colega antes de tocar. E nada. E tamén, agora, bueno, tiña dúas preguntas para rematar. A primeira é que ás veces sí que neste tipo de conversas acabamos tamén eso, falando en chave nostálxica, con que antes todo era mellor e tal, pero eso, quero preguntarvos, por exemplo, algo que vexades actualmente ou nos últimos anos que vos digades que é positivo e que non había ou non pasaba, pois, por exemplo, nos vosos inicios. Os amplificadores agora son máis pequenos e soan máis. Entonces que cargar menos. Eso é algo máis positivo de hoxe con respecto a fai 20 anos. Eso máis Do barato. resto hai moitísimas cousas. O que te dicía antes, que se utilizas como ferramenta, que están moito mellor que antes. Bueno, para min, sen dúbida, cando foi a pandemia, o poder preparar unha canción entre 50 persoas e subila é positivo. Non, eu non rechazo o progreso, pero non me mola como se utiliza porque ao final pasa todo moi rápido, moi por decir algo positivo, do ampli vai en serio. A ver, montar un estudio de música hoxe en día, ter coñecemento, ter... Eu estou aprendendo a tocar un ukelele só con isto, era inviable fai 20 anos. Non sabía moita xente nin o que era un ukelele, non? Entón, sí, hai moitas cousas para min positivas, pero a maioría negativas, senón non seríamos punkis. Claro. É broma, é broma. Seguides coa filosofía de non hai futuro, non? Home, sí, sí, porque eu polo menos vivo o presente e vivo feliz. O futuro, e non é por ser negativo, pero, a ver, que non depende de nós. Entón, pa que estar pensando neso? Eu levo así moitos anos e moi feliz. Hai unha pequena perspectiva, claro. Penso en algo máis que mañá, non? Pero o que lle teño dito aquí non moitas veces, máis de 2 meses, xa non é futuro. Un dito moi Esteban, de eu máis alá de 60 días non penso, porque pa que? A ver. E vaime ben así, por que cambiar? E logo nunca tiven a sensación de controlar o meu futuro, sabes? Nunca... Eu non me preparei nin estudiei para un futuro. Eu fixen todo o contrario. Eu fui medrando pensando no meu pasado e cantando ou contando as cousas que vou pasando, non as que vou a pasar. E me vai ben así. Pa que cambiar? Claro. Tamén comentábamos antes das redes sociais, os macrofestivais, bueno, todo isto, e sí que tiña notado que me esquecía que o tema do vinilo, por exemplo, que tamén lle toca de cerca, e é que, claro, é como que agora hai un boom, non? Pero un pouco como vedes ese mundo, porque eu, por exemplo, tamén de falar con moitos grupos pequenos, din, para non ser inviable poder sacar unha tirada de vinilos, que é moi complexo, de que a industria, bueno, está encarecendo todo moitísimo. Entón, como vedes iso, tendo en conta que pasou unha fase de declive e agora volve a estar en auxe, non? Aí te pode falar Quino que traballa deso. Eu o único que sí, penso dende fai moito tempo, que poucas bandas están pensando en gravar un disco, porque polo tema de por onde vai as escoitas ou as visualizacións, eu o que sí escoito moitísimo é de videoclips. Grupos que están a desgranar o que antes farían un disco sacando videoclips. Non, logo sobre o formato, se funciona ou non, aí tes un experto. Lanzamento de singles, non? É o que se leva agora, digamos, de lanzas a canción, bueno, incluso xa nin acompañada de videoclip agora, xa pasou un pouco, creo, de, polo que teño entendido, de moda. Agora lanzas o tema, cun diseño cada tema, un diseño gráfico específico, tal. Creo que van por aí os tiros. En canto que comentabas antes do vinilo, sí que, claro, como todo que se pon de moda se jode. Entran aí as multinacionais grandes, que son as que están reventando todo o mercado.
subindo prezos porque saben que é algo temporal. Queren aproveitar ata que explote a burbulla e están aproveitando ao máximo, subindo prezos e convertindo o tema do coleccionismo ou da compra de vinilos en algo snob, totalmente. E, bueno, en cuanto a poder editarse algo ou fabricar, é inviable. É carísimo, é carísimo. Claro, claro. Mágoa, pero bueno, eu penso que, como comentábamos antes, o das modas cíclicas e tal, que pasará de moda, quedaremos aí os 5 frikis que nos mola ese rollo, máis algún ou algunha máis que se apunte ao carro, e se regulará de alguna maneira isto. Tamén din por aquí, Esteban, fírmame a tatuaxe da cabuxa. E din por aquí tamén que vai pasar cos temazos e o fala barato ou faino ti mesmo, e que contedes algo do concerto co RIP. Hostia. Bueno, a cabusa, firmala, ten que ser tatuando. Que pase por aquí. Deses temas, bueno, de momento están aí. Outra das cousas positivas que ten isto da tecnoloxía e da evolución é que temos grabacións dos temas, entón eso non se perde, non? Está aí. O que decía Quino, pois se algún día decidimos seguir, volver, continuar o que sexa, pois xa se escoitan. De feito, os temas, así, coa perspectiva do tempo, sen escoitalos moito, xa te dan mellores ideas de se vale ou non vale. E do concerto do RIP, eu do concerto do RIP pouco me lembro. Me lembro do meu concerto e paseino como nunca. Foi, non sei, algo impresionante. Porque unha bandaza, porque non se veía moito, e porque fomos 4 bandas nese Anoeta abarrotado que ás 12 da noite tivo que ir polas gasoliñeiras a pillar latas que a xente bebera todo. Sudou todo tamén. Guapísimo. É desas cousas que tes aí para sempre. Unha noite inesquecible. Unha glory night, non? Como din por aí. Increíble. Eu lembro, bueno, as bandas que tocaron, o bo rollo, non se respiraba. Os chisqueiros non encendían. Non había oxígeno na sala. Sudaba, os teitos sudaban, caía augas, todos empapados. Foi increíble. Non sei canta xente entrou aí ese día, pero se batiron casi todos os récords, supoño, de aforo. Aforo. Sí. E agora sí, para rematar, remato cunha pregunta que me deixaron hai unhas semanas e que querían que lles fixera a Keltoi, non? E é que estamos nun contexto mundial de ascenso da extrema dereita e a pregunta é se vedes semellanzas coa época que vos tocou comezar con Escacha neste campo e tamén que consellos como persoas xa veteranas daríades frente a este novo auxe, tendo en conta que, e cito textualmente, que nos 80 e 90 freouse o fascismo en Galiza. Consellos, bueno, supoño que respetando la legalidade de YouTube. Claro, que aí xa nos limitamos. Bueno, Claro. O becho é o mesmo, pero é diferente. Está claro, non? É moito máis grande, é moito máis poderoso. De feito, a vista está en mogollón de países, están no poder. Xa parece que semella que é cool
ser fascista, ultradereita e o cool, non? O que está É de a moda. moda. A mí dá má sensación que é o mesmo, pero potenciado. É dicir, eu cando era máis novo aquí estaba Fraga, estaba o Susa chupando de todos lados, estaba o panorama mundial bastante caótico tamén. Se non era tanto Oriente Medio, antes cheiraba máis a choto e agora ten voz de adolescente. A nivel local sí que antes non se veía xente orgullosa de sentirse fascista, e se tapaban, non? E hoxe en día se lles ve máis a cara. E penso que iso é mellor, porque así sabes a quen tes ao lado, e antes non o sabías. Entón, Sí, claro, bueno, é como que se van quitando as caretas. O panorama é exactamente igual, bueno, tirando a peor porque hai máis, non? Pero bueno, son modas, supoño, Agora están as grandes corporacións aí detrás, xa, bueno, sempre estiveron, non? Pero os gigantes de internet... Eu consellos poucos, O único que si penso que o que se pode facer, igual que se tes unha actitude punk ante a vida, non é por redes, non é mostrándote, senón facendo o día a día, vivindo, sendo anticapitalista co teu día a día, no momento no que ves a esta xente, o que hai é acción directa, pero de toda a vida. Eu eso non o dubido, ademais. O que pasa é que, claro, a diferencia dos 80, claro, nos 80, pois, arranxabas as cousas así. Non? Agora hai cámaras por todos lados, hai denuncias, hai non sei que, hai moito máis medo. Pero, bueno, non deixa de ser o mismo. Pau. A esa xente, pau. Bueno, aí queda como consello que cada un o colla. Comentábame hai pouco unha profesora que xa está para xubilarse, leva como profesora dende os 90, decía que cando ela comezara entre os rapaces a moda era, bueno, facerte rapeiro, heavy, bueno, ese tipo de cousas, non? E agora a moda está repetir consignas estes que están no poder en moitos sitios, non? Ou destos youtubers que hai agora machistas, fachas e tal, non? O sea, cambiou radical, e ademais que o ven como unha forma de rebeldía, non? Cando é o poder. Cando é o poder, eso. Os novos rebeldes, van de rebeldes, está de moda, bueno. Bueno, é un poder moi fascista, eso de darlle volta á mensaxe, non? E sendo o agresor, sentirte agredido. De eso saben moito, claro. Pero, bueno, é que non cambia moito máis. Sendo, se é unha moda ou é algo menos pasaxeiro, hase de mirar. Pero, bueno, igual que hai moito fascista, hai moito antifascista tamén. Eu eso miro e a min a verdade é que me dá ánimos, non? Non vexo todo perdido, non vexo que veña apocalipsis porque estes teñan o poder do mundo, sabes? A águila volou sobre o mundo inteiro toda a puta vida e xa está. E non ha de pasar moito máis. Mentras a xente saiba defenderse e saibas quen tes. A xente nova, pois, se quere aprende, senón, o que te decía antes, que se fagan carpinteiros. No, o problema é o novo revisionismo de que calqueira mangurrián dende a súa habitación se pon a escribir un blog ou a escribir tal, e logo o peor é que hai descerebrados e descerebradas que se creen o que escribe este elemento. Xa. E iso vai a misa. Non sei. Bastante pero ao final son os sempre, non? Tamén, a veces, son os que pintan, vémonos co tema da emigración, que pintan os
os agredidos como agresores e eles que son os agresores son os agredidos, non? Quero dicir, Sí. Que son expertos en facelo. Bueno, pero que non é novo, entón a mí non me cala. Eu, polo menos, sí que sei ben, é o que te decía antes, agora se lles ve. Claro. Agora sí sabes que onde están, quenes son, e seguen sendo igual de cobardes, xente que ataca en grupo, non ni siquiera tes discusión con esta xente, non podes chegar a dialogar, por iso a min é como sempre, non me raya moito, vamos. É un discurso robótico de sempre. A min isto que venme sempre a mente de aquí en Coia, unha vez unha carpa destes Vox que estaban ali repartindo, non? E isto foi aí 2 anos, diría, ou así, panfletos e tal, e falando ca xente de que os barrios que teñen que ser seguros, que la inseguridade, e claro, pasaron un par de señores e lle decían estásme ti dicindo que Coia é un barrio inseguro cando non viviches o que foi nos 80 e nos 90, e como desenmascarando que teñen unha mensaxe automática que non entenden o sitio onde están e que simplemente queren sementar odio a base de mentiras. Esa mensaxe igual en Badalona ou en non sei onde ou tal funciona, porque hai o que pase, pero sí, levan esa mensaxe a todos os lados sin saber. Claro, efectivamente. Pois nada máis, pola miña parte, nada máis, non hai aquí máis preguntas, a verdade que foi unha conversa moi interesante, moi agradable, moi instructiva tamén, e nada, darvos as grazas por estar aquí hoxe, e ademais estas horas que van ser as 11, e como digo, eso, pois darvos as grazas. Grazas a ti, a vos. Vémonos, cando que irades, aquí estamos. Aquí estamos, sí. Verémonos a seguinte vernos en persoa, que sempre é máis agradable. E di por aquí, antes de rematar, este ano é o 30 aniversario do Freixo Rock, que veñan tomar algo e se lles apetece que tomen algo. Que toquen algo, perdón. Eu vivo al lado, vou, seguro. Moi grande. E iremos. E tomarlle algo tamén lle tomaremos, así que ali nos podemos ver, por exemplo. Xa tocar, xa para outra edición, se tal. Está complicado. Pois sí, en todo caso, se non nos vemos antes, vémonos ali seguro, e nada, como digo, xa deixarvos marchar porque son horas e darvos as grazas. Moitas grazas. Vémonos. Chao, graciñas. Bueno, agardo que vos gustase, estaba vendo agora, e claro, se comezamos máis tarde, pero xa é tarde, agardo que vos parecese, bueno, unha conversa interesante, a verdade que sempre se aprende destas cousas e bueno, agardo que desfrutarades. Se a xente que entrastes tarde, dicir que vai quedarse a subida no YouTube e mañá estará subida no iVoox e no Spotify en formato podcast. Deixámola aquí, o vindeiro xoves ás 9 teremos a Descifrando Historia para falar un pouquiño sobre este podcast Historia de Galicia e próximamente comezaremos tamén coas cuartas xornadas en Troido. Nada máis, graciñas, moi boa noite. Chao.